A Sociedade de Pesca Río Viñao ten programado para os vindeiros domingos 26 de maio e 2 de xuño o seu 31 campeonato fluvial aberto a todos os socios e rematará cun xantar de confraternidade na paraxe natural de San Bartolameu da Freixa, en a que se fará a entrega dos trofeos e agasallos aos participantes. O colectivo que xestiona un couto de 9 kilómetros nos municipios do Irixo e Boborás ten un amplo historial á hora da promoción do deporte fluvial entre os máis cativos, organizando saídas ao río para os escolares, a fin de favorecer o relevo xeracional nunha contorna natural. Así teñen prevista unha xornada de achegamento á pesca o vindeiro 17 de setembro. O presidente do colectivo de pescadores, Herminio Fernández, comentou nos detalles da organización do campeonato, as características do coto e as actividades de promoción que levan a cabo. O tema do campeonato facémolo en 2 días diferentes, dado que o número de permisos que temos non nos chega para facelo nun día. Porque cando se creou a sociedade había moitos permisos, pero agora hai moi poucos, non? Entón necesitamos facelo en 2 días. O campeonato é dirixido única e exclusivamente a socios da asociación. A sociedade creouse hai 34 anos. Este é o 31 campeonato que levamos feito, porque os primeiros anos foron así un pouco de transición, porque non tiñamos indo ao coto en concreto, e a partir de aí, pois, non deixamos de facelo, incluso en pandemia fixémolo tamén igual, bueno, realmente é un aliciente moi importante por socios, no que participa un bon número deles. Bueno, en canto o coto dividímoslo en tramos, lógicamente, para que cada un vai a sorteo e que cada un teña o seu tramo para poder pescar libremente nel. O coto abrangue os concellos de Boborás e Irixo, empeza no muiño de Santiso, no concello de Irixo, e termina abaixo dos Baños de Brués. Ten sobre 9 kilómetros de longitude, aproximadamente. Bueno, en canto a número de socios, ahora mesmo, eso fluctúa un pouco, pero en canto a número de socios andamos rondando os 100 ahora mesmo. No campeonato participa sobre un 50% dos socios. Facemos outras cousas no río, mantémolo limpio, facemos unha limpieza constante todos os anos, tanto por unha marxen como por a outra. No mes de setembro e outubro facemos de sabadeiros ás troitas, porque claro, agora os ríos veñen como veñen, non é como algún día que se limpiaba todo, e limpiaban os muiños, e agora eso, por desgracia, non existe. Entonces, nós facemos unhos de sabadeiros, onde creemos que realmente o poden facer. Pensamos que o coto que está nunhas condicións excepcionales, ahora mesmo. Este ano mantén moi ben o caudal de auga, porque sabemos que choveu moito e vai perfecto. Realizamos outras actividades tamén cos rapaces, porque claro, o problema que temos é o relevo, que non hai relevo. Entonces, nós estamos intentando todos os anos, desde fai como 8 ou 10 anos, intentar meter os rapaces no río. Neste caso, este ano vámoslo a facer o 17 de setembro, porque tamén temos atrancos para levar os rapazos ao río, porque claro, antes iba un rapaz ao río e non pasaba nada, pero que agora necesitan un permiso especial dos pais, necesitan un permiso especial dos colexios, incluso hai algún rapaz que temos problemas que non queren os pais que salguen en ningún medio, nin salguen en ninguna historia, hai que seleccionaron moi ben para non ter problemas. Despois, lógicamente, hai que facer un seguro. Antes un rapaz iba ao río cunha caña, co abuelo ou cun familiar calquera, non pasaba nada, pero que agora non se pode facer. Por eso realmente os rapaces van moi pouco ao río. Pero, bueno, de todas formas, estamos en contacto con varios pais, e parecelle unha boa idea, porque as máquinas están moi ben, pero o río realmente é moi relaxante, é outra cousa diferente.